Ola, imos resolver o suposto tipo exame. Bueno, unha cousa antes de empezar. Aquí no enunciado que tedes vos, en lugar de poñer distribucións deportivas, pon healthy fit, porque, bueno, en fin, empecé a crear un enunciado novo, pero ao final decidín reutilizar o enunciado que tiñamos de distribucións deportivas. De feito, prácticamente todo o que imos facer aquí está feito e explicado nese outro exercicio de Factusol. Pero bueno, imos entón facer esta especie de simulacro. O primeiro que nos piden é que creemos un cartafol no noso ordenador con noso nome, vale? Nuevo, cartafol, eso tenemos o primeiro apelido, segundo apelido e nome, vale? Creamos o cartafol, imos á plataforma. Na plataforma descargaremos un arquivo comprimido que se chamará documentos examen. Copiamos ese arquivo comprimido neste cartafol que acabamos de crear con noso nome e apelidos e descomprimimos. Si tedes un descompresor como os ETZIP, xa tedes unha opción de extraer aquí, senón, pois, extraer todo, a opción que xa nos dá Windows. Ben, nese cartafol documentos exames, o que vamos a ter vai a ser un modelo de cheque, un modelo de pagaré e o diario onde teremos que contabilizar as operacións. Bueno, unha vez feito eso, lemos con atención o enunciado e empezamos a traballar. En primeiro lugar, nos di que queremos empresa en Factusol, distribución deportivas co código DIT. Bueno, pues, imos aló. Onde estou? Estamos en distribucións deportivas. Vou cerrar esta sesión que teño aquí. Vou crear, entón, unha nova empresa, nueva empresa, con código DIT. NIF, nos aparecerá no enunciado, pero bueno, como si metemos un así, rápidamente, 36, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Forma xurídica, isto tampouco é imprescindible, e o nome sí, non nos queda outra, distribucións deportivas, s.l. Intro, e xa temos como se chama, o nome comercial. A continuación introduciremos tamén o domicilio, que tamén nos lo darán no enunciado. Neste caso teño Baixada ao Bao, Vigo, 36, 210, Vigo. Bueno, agora, se imos utilizar tallas e cores, teremos que vir aquí a configuración. E en configuración marcar arquivo, activar el uso de tallas e colores. En caso de que no examen non teñamos que utilizar estas propiedades, pois non necesitaríamos marcar. Pero, máis que probablemente, teremos que activar o uso de tallas e colores. E ademais, xa que estamos, impedimos tamén fechas fora do exercicio, para evitar erros a hora de introducir unha data no Factusol, para que non podamos meter datas diferentes ao ano 2021. Acepto. Ben, con isto sería suficiente. Non necesitamos máis para crear a empresa. Aceptamos. Bien, a continuación empezamos coa configuración da nosa empresa. En primeiro lugar, neste enunciado nos piden que fagamos como se chaman, as formas de cobre e pago. Estas que están aquí neste enunciado son as mesmas do exercicio Factusol e ademais tedes outro vídeo tutorial onde se explican como facelo. De todas maneiras, repetimos proceso, administración, formas de cobre e pago, nuevo, pois vou meter, xa nos darán tamén no enunciado o código. E se non nos dan, pois metemos un así como... O sea, o código pode ser alfanumérico. Eu podería meter aquí código 1,
Pero poño con porque me parece que, bueno, pues, en fin, é máis fácil de recordar que as operacións ao contado, a forma de pago ao contado teñen o código con. Vencimientos 1, días entre vencimentos 0. Con xa está. A continuación, pois eso, iríamos introducindo os demais, xa os digo que están explicados. Vou crear un que utilizamos menos, que sería un con importes non proporcionais. Por exemplo, tres pagos, que serían o 50% ao contado, o 25% a 30 días e outro 25% a 60 días. Son tres vencementos. Se fosen todos iguais, neste caso non son proporcionais, porque o primeiro é maior que os outros dous, ao ser non proporcionais, temos que desmarcar aquí importes proporcionais. Se non, se fosen os tres iguais, o único que teríamos que facer sería meter aquí ahora os días entre vencementos. Como o primeiro é o contado son 0, o segundo son 30 días despois, e o terceiro outros 30 días despois. Pero, ademais, como non son proporcionais, desmarcamos aquí e temos que meter as distintas porcentaxes. 50 para o primeiro prazo, 25 para o segundo e 25 para o terceiro. Xa vos digo, podedes repasar as distintas formas de pago. Esta non estaba no enunciado, pero como utilizamos menos esta nos exercicios que fixemos, pois aquí aproveitamos para repasala e recordar. Listo, non vou crear máis formas de pago. Vos no examen teríades que crear todas as que se piden, obviamente. A continuación, nos piden que creemos un proveedor. Empresa, proveedor. E ese proveedor chamase Confeccións Athletics. Ben. Vamos a introducir os datos estrictamente necesarios. Un NIF, tamén nos lo darán. Nome fiscal. Que vai a ser o mesmo que o nome comercial, neste caso, vale? E un domicilio. Isto é máis que nada para que as facturas non nos queden despois, ou os pedidos, os documentos non nos queden cosos. Bueno, con isto... perdón. E agora, aquí en comercial, estableceríamos a forma de pago pactada. Se no enunciado nos din que hai unha forma de pago pactada co proveedor, estableceríamola aquí. Se non, non. E se introduciría na hora do pedido. Neste caso, no enunciado di 2 prazos, como non a teño creada, pois vou escoller a que teño. A única que teño que é esta. Vale? E tamén pactamos con este proveedor que nos van a facer un desconto do 2% sempre. Por lo tanto, tamén metemos aí o desconto. Só no caso de que así se indique no enunciado. E xa está. Datos do proveedor. A continuación, nos piden que creemos familias. As familias. Estamos en empresa, artículos e familias. Bueno, como na titoría, ademais, ampliamos e creamos sección, pois vou empezar creando seccións. Esta empresa vendemos artigos de baloncesto e de running. Imaginade que, ademais de estos artículos deportivos, vendésemos tamén xogos. Bueno, entón, poderíamos establecer para esta empresa 2 familias. Por un lado, deportes,
dúas seccións. Por un lado deportes, por outro lado xogos. Dentro da familia deportes teríamos baloncesto e running. Dentro da sección deportes teríamos as familias de baloncesto e running. Dentro da sección xogos poderíamos crear xogos educativos, xogos de mesa, videoxogos, 3 familias diferentes. Bueno, vou crear entón, en primeiro lugar, as seccións. Estamos en empresa, artículos, secciones. Nuevo. Teríamos, aquí o código, outra vez podo utilizar códigos alfanuméricos, voulle chamar DEP, por aquilo de que é a sección deportes. Deportes. A continuación tería que crear a sección xogos. Bueno, non costa nada. Xogos. Vale, acepto. Unha vez que teño creadas as seccións, crearía as familias. O sea, porque digo, esto si non lo piden no enunciado. Non sempre utilizamos directamente familias en lugar de crear primeiro seccións. Pero bueno, podería darse o caso. Familias. Baloncesto, que está dentro da sección deportes. Vale. Texto predefinido nada e conta de compras. Si nos dicen que introduzcamos aquí a conta de compras porque vamos a vincular con Contasol, pues meteríamos aquí a subconta de compras e a subconta de ventas. Se non lo piden, se non sería necesario. A continuación, a nova sección de running. E o mismo introduciría, está na sección deportes. E introduciríamos as contas de compras, sería 600.002, 700.002. Non o fago, porque non o vamos a utilizar. Bueno. Xa temos creadas as familias. A continuación, o enunciado que nos piden que creemos 2 artigos. Bueno, pues vamos a empresa. Artículos. Bueno. Primeiro, nuevo. Código. BAC 001. BAC 0001. Para a camiseta de baloncesto que está na familia. Baloncesto. Camiseta de baloncesto. Ai, porras, adianteime. Espera, que antes necesito crear los tallajes. Bueno, espera. E ademais temos que crear unha cor nova que a cor técnica. Bueno, pero xa que non o fixen, vou a tirar para adiante. Precio de custo 10 euros. Bien. Precio de venda 18. Acepto. Bueno, mirade, por non ter creado os arquivos de tallaje, ahora, cando eu viñese aquí a tallas e cores, tería que empezar a buscar e guardar aí, decir, vai haber grande, mediana e pequena. E non sei se algunha máis, se extra grande, e teríamos que estar buscando. E nas cores, o mesmo, vir aquí a buscar cales son as cores que estamos utilizando. De feito, neste caso, non temos a cor que estamos utilizando, que é a cor técnica. Esta é a razón, non ter que estar buscando dentro de todas as tallas e de todas as cores aquelas que utilizamos. Esta, digo, é a razón pola que creamos os arquivos de tallaje. Pois, agora, unha vez escollidas as tallas, metería os prezos, vale? Ben, pero vamos a ter que vou guardar os cambios igual, sí, vou guardar os cambios igual. Previamente deberíamos ter creada
o arquivo de tallajes. Aquí en artículos, tallas y colores. Tallas, non necesitamos crear ninguna, neste caso. Non necesitamos crear ninguna porque todas as que vamos a utilizar xa están aquí. Se tivésemos que crear algunha talla nova, porque non está aquí a extra pequena, que creo que non estaba, ou a extra pequena, ou en fin, teríamos que vir aquí e creala, meter un código e unha descripción, xa sabemos como. Neste caso, temos todas as tallas que imos utilizar, pero non temos as cores, así que as cores sí que temos que crear as dúas cores novas que imos utilizar. Aquí a unha vamos a chamarlle algodón, e damoslle de cor esta, aceptar, aí, aceptar, e vamos a crear unha segunda que lle vamos a chamar técnica. Que lle asignamos a cor negra. Aceptar. Aceptar. E agora, que xa temos as tallas e cores que imos utilizar, é o momento de dicirlle a Factusol que combinación de tallas e cores imos utilizar na nosa empresa. Bueno, pues, dicimoslle tallas, tallaje deportivo. Podría crear unha para baloncesto e outra para running, pero non ten sentido porque son prácticamente iguales as dúas. Neste caso, si vendésemos calzado deportivo, seguro que teríamos que utilizar unha diferente para calzado deportivo, porque as tallas son completamente distintas das da roupa. Ben, que tallas imos utilizar? Xa me saltei aquí. Grande, mediana, pequena. E que cores? Algodón e técnica. Están por orden alfabético. Aceptar. Bien. Agora sí. Agora era o momento de crear os artigos. Veño aquí. Tallas e cores. Aquí xa me aparecen estas escollidas. E sin color porque xa creei antes o arquivo antes de crear as tallajes, ¿no? Pero aquí debería escoller isto. Tallaje. E me aparecen as combinacións que teño escollidas. Como en baloncesto non utilizo o algodón, desmarco o algodón. E a continuación meto os prezos. E os prezos eran de 20 euros, non? 18. Bueno, mismo precio para todas as tallas e colores. Listo. Agora sí, xa teño todo feito. Sí, así que gardo e cerro. A continuación creamos el RUC 000 da familia Running e lle chamo camiseta Running. No camiseta home era este. Vale. Proveedor habitual, si nos din no enunciado cal é o provedor ao que llevamos a adquirir sempre estas camisetas, pois introducímolo. Se non, non. Precio de custo 12 euros e o prezo de venda 20. Venda que despois vamos a ter que introducilo outra vez ali en tallas e colores. Porque podría darse o caso de que tivésemos prezos diferentes para as distintas tallas e cores. Ben, imos aí entón, tallas e cores, escollemos a tallaje para non ter que estar buscando por aquí. Xa están todos marcados, neste caso están todos marcados e comprobamos que nos prezos xa temos os 20. Perfecto. Ben, guardamos e cerramos. Xa está. A continuación, damos de alta os clientes. É o último que nos queda para a configuración. Comercial, empresa, clientes. Nuevo. Temos dous clientes, Runner e Anabel Sánchez. Vou crear só a
a Anabel. Porque Anabel é comerciante minorista persoa física. E entón, en fin, ten unha pequena diferencia con respecto aos demais. 36, 1, 2, 3, 5, 6, ese. Nome fiscal. Anabel Sánchez López. E o nome comercial, neste caso, é diferente ao nome fiscal. O nome comercial é o nome que lle puso a tenda. Deportes Champion. Bueno, metemos un domicilio. Bueno, que no, en o enunciado non lo pon. Bueno, pues metemos un domicilio para que lo de que nas facturiñas nos aparezcan como Dios manda. Con esto sería suficiente. Suficiente, tanto para os clientes como para os proveedores, estes datos. Non imos meter nada máis. Comercial. A forma de pago pactada con Anabel. Bueno, como só temos unha, pois meto esta. Pero, non temos contado tamén. Non sei que iba a decir. Vale, si no enunciado non nos poñen unha forma de pago, non introducimos forma de pago. Ben, só dixen antes que... xa estaría todo... estaría todo non. Se pactamos con este cliente un desconto fixo, pois introduciríamolo aquí. Se pactamos un desconto. E, como esta clienta non estou vendo no enunciado, non, nin un nin outro teñen desconto establecido por defecto. Pero se non, meteríamoslo aí. Vale. Digo, como esta clienta é un comerciante minorista persoa física, vende o por menor e é persoa física, está en recargo equivalente. Por lo tanto, temos que marcar isto. Esta é a única diferencia que podemos ter con outro tipo de clientes. Temos que ter iso en conta. Se é comerciante minorista persoa física, temos que aplicar o recargo de equivalencia. Lista de clienta. ¿Ese a imprimir documento? No. Bueno, y ahora empezamos a introducir os pedidos. Imos a comercial, pedidos a proveedores. Vamos facer o primeiro pedido a un proveedor. Nuevo. A data o 2 do 1. O proveedor, o único que temos, que é o 1. Se non o coñecemos, picamos en proveedor e buscámoslo aquí. Vamos aí a intro e nos aparece o noso único proveedor. Artigo. RUC. Escribo R e agora aquí camiseta running home. A continuación pulso F3 para que me aparezcan as tallas e cores. Ou, se queredes, mellor aquí, compra de varias tallas e colores. E son 600 técnicas e de todas as tallas e 400 algodón. O sea, 400 de algodón en todas as tallas e 600 técnicas. Vale. Por outro lado temos gastos, deportes e seguros. Seguros son 600 euros. Mirade, cando nos aparece unha nova liña, como con este proveedor tiñamos pactado un 2% de desconto, xa nos aparece aí o 2. Neste caso, para o seguro non lle vamos a aplicar desconto. E os portes, ainda que poderíamos escribilos aquí, Factusol xa ten un campo específico para os portes, así que metémolos aquí. Son 600 euros. 600 euros.
Vale. A continuación, xa non temos nada máis. Bueno, a forma de pago é pactada con este proveedor. E guardamos e cerramos. Bueno, este é un pedido que lle temos que enviar ao noso proveedor. É un pedido que temos que realizar nós, como empresa, e enviarlo ao proveedor. Por lo tanto, é un documento que vamos a ter que emitir e guardar. Todos os documentos que faga a empresa de distribucións deportivas, os documentos feitos por distribucións deportivas, teremos que guardalos e arquivalos. Así que doulle aquí. Bueno, podría darlle a generar directamente, doulle a vista previa, e así de paso botamos en vistazo, pero que, bueno, isto non vos vai aparecer a vos así. Bueno, en fin, debería ter cambiado o modelo para que non me aparezca o logo aquí de Procos, pero bueno, da igual. Confeccións Athletics, e aí está, 600 de seguros e os portes. Vale, perfecto. Agora vamos a generar PDF e guardámolo na carpetiña esta que temos creada previamente no escritorio. ¿Dónde está? Aquí. Con meu nome. Acepto. Acepta. Xa está feito o primeiro pedido. Bien. Non fai falta nin que lle poñamos nome ni nada. Pedido número 1 e punto. Bien. A continuación facemos o seguinte punto. Recibimos pedido de runner. Recibimos pedido de runner. Cando recibimos un pedido, nos poderíamos anotar este pedido aquí en Factusol. Poderíamos facelo, pero chegamos á decisión de que non. De que en Factusol non anotamos os pedidos que recibimos, senón que o que facemos é albará cando a mercancía sale. Así que, bueno, seguimos con ese mismo criterio aquí no examen. Recibimos un pedido de runner e nos enviamos a mercancía o día 15. Así que, albará, nuevo, o 15 do 1 do 21, e o cliente, bueno, non teño creado a runner, así que vou utilizar o único cliente que temos, que é a Anabel. Vale? Bueno. Espera, quedoume atrás antes. Bueno, vou meter este albarán e despois volvo para atrás. Artículo 15 camisetas running algodón talla S. Bueno, pues ahora volvemos a facer aquí o mismo. Venta de varias tallas y colores para que nos aparezca. Que non metín o artigo. Vaya, pasou o mismo na tal. RUC F1. Bien, ahora. Espera, vamos a cancelar isto de aquí abaixo. E agora damos aquí. Venta de varias tallas y colores. Temos que meter sempre o artigo antes, obviamente. Talla S15, talla S de algodón 15 e de técnica outros 15. Gravo. Nos din que temos que aplicar un desconto do 2%. Como non lle teño, como esta clienta non lle metín o desconto aquí do 2%, o sea, non lle metín na súa ficha o desconto do 2%, teño que introducilos aquí manualmente. Ben, portes e seguros. Seguros. 20 euros. Vale. Portes. Pois aquí nos totales. 35 euros. Forma de pago. Bueno, mirade. Nesta operación a forma de pago vai a ser o contado. Sin embargo, aquí lle tiña metido estes 3 pagos. Así que sei que o código de contado é con,
pero si non o recordo, tería que vir aquí a búsqueda, borrar este 3P que teño aí, darlle a intro, e me aparece con, vale, contado. Guardar e cerrar. E agora, este albará volve a ser un documento que facemos nós e que lle enviamos ao cliente. Polo tanto, teríamos que emitir o albará. Distribucións deportivas, Anabel Sánchez, bueno, este documento tamén o teño medio destrozado, pero bueno, da igual. Generar PDF e examinar, e vou a carpeta do examen. E aceptar. É un documento de distribucións deportivas, polo tanto, temos que guardar. E agora volvo atrás, porque esquecín rematar o punto anterior. Esquecín, no punto anterior, tiña que contabilizar e registrar a factura de Confeccións Athletics. Volvo aquí. Vimos aquí a este pedido a proveedor. Este pedido a proveedor, xa no enunciado, nos di cando recibimos a mercancía. Dice que recibimos a mercancía o 20 do 1. Pois entón o que facemos é dar entrada. Espera. Parcialmente, vale, xa decía eu. Recibimos parcialmente a mercancía o día 10 do 1. Non a recibimos completa. Este é o primeiro pedido de Confeccións Athletics. Se tivese recibido toda a mercancía, daríalle entrada aquí, en entrada. Que como estamos facendo sempre en Procos. Recibimos toda a mercancía, é o normal, vale? Entón, saídamos directamente a entrada e despois o único que teríamos que facer sería modificar a fecha da entrada. Pero neste caso non recibimos a mercancía completa. Polo tanto, teríamos que dar un paso diferente. Non teríamos que dar entrada desde aquí, senón ir a comercial, entradas. Teríamos que ir aí, a entradas. A continuación, dará nueva entrada. Di no enunciado que se recibe parcialmente o día 10. Bien. O día 10 do 1. O proveedor é o 1, é o único que temos. E agora, atención, damoslle aquí a validar. A validar. De maneira que agora, aquí neste desplegable van a aparecernos todos os pedidos que lle fixemos a Confeccións Athletics e que están pendentes de recibir a mercancía. Neste caso só hai un. Este é o pedido de Confeccións Athletics que ten pendente de recibir a mercancía. Ben, no enunciado nos di que as camisetas running home talla L de algodón, me parece que son, sí, talla L algodón, non as recibimos, polo tanto desmarcaríamos isto aquí. E a continuación damos ya validar. Poderían dicirnos que recibimos parte destas camisetas. Imaginade que recibimos 100 camisetas destas de talla L. Polo tanto, aquí marcaríamos así, 100. Xa non desmarcaríamos isto, pero modificaríamos a cantidade recibida a 100. Agora sí, recibimos todo o demais, pero as camisetas running talla L home só recibimos 100 unidades. Validar. Así creamos a entrada cando a entrada é parcial. Guardamos e cerramos. Xa está a entrada creada. A continuación di que o día 20 recibimos esa mercancía que quedou pendente. Que temos que facer? Pois outra vez o mesmo. Desde entradas, damos ya nueva, poñemos a data, poñemos o proveedor e damos a validar. Escollemos o pedido que queda pendente de recibir e mirad, todas estas de aquí xa están recibidas. Só nos quedan por recibir estas 300 unidades de la talla L. Se as recibimos completas, validamos. Se non, se ainda quedan pendente algunha cantidade, pois poñemos aquí a cantidade que estamos recibindo.
Nos agora vamos a darlle a validar porque recibimos todas. Bien, e entón deste pedido que lle fixemos a Confeccións Athletics, a ver, que dei ou non? Aí, dei. Agora, guardar e cerrar, temos as dúas entradas. Entraron en 2 días diferentes, pero agora xa entraron completas. Temos que arquivar, guardar, crear estes documentos? Non, non, porque isto é unha entrada de mercancía que nos vende fora e xunto a esa mercancía ven o albará feito por Confeccións Athletics. Nós non temos que facer ningún documento con respecto a esta entrada. Por lo tanto, non creamos este documento nin o arquivamos. O que si vamos a facer vai a ser indicarle ao programa que recibimos a factura correspondente a estas dúas entradas. Así que seleccionamos as dúas pulsando control. Picamos nunha, pulsamos control e temos a outra. Para indicarlle a Factusol que recibimos a factura o día 31 do 3. B1. Acepto. Necesitamos xerar e imprimir esta factura? Non, porque é unha factura que recibimos de Confeccións Athletics. Así que non. Nin a imprimimos, nin a guardamos. É unha factura que recibimos de Confeccións Athletics. Bien, e esa factura que recibimos de Confeccións Athletics, témola aquí no enunciado. No enunciado está. Aí. Está aí. O que pasa que, bueno, no enunciado este que vos mandei, teño un erro e non metín os 60 euros de seguros e os 350 deportes. Agora aquí sí. E espera que non sei se hasta metín a pata, porque no enunciado eran 600. Eran 600 de seguros e 60 e 350 deportes. Bueno, é igual, é igual. Bueno, nos temos que contabilizar esta factura de Confeccións Athletics. Esta factura de Factusol, esta factura en facturas recibidas, esta factura recibida de Factusol que temos aquí en Factusol, nos non temos que obtela para nada. Non temos que obtela de aquí de Factusol, porque é unha factura que recibimos de fora. Aí, que fixe, aquí. Bueno, esta factura, que temos que facer con ela? Contabilizala. Así que abrimos o noso diario. Por certo, xa vos dixen, non? Como descomprimir, vale. Agora, collemos o diario e vamos a contabilizar a factura. Como facemos con Procus, vale? Fecha 31 do 1 do 21. Subcuenta. Que fixe? 31 do 1 do 21. Subcuenta. Xa teredes tamén creadas as subcontas que imos utilizar. Compras de runner. No, isto era runner, sí. Collo, copiar. Veño o libro diario. Pegar. Valores. Ai, que non teño a fórmula. Bueno, aquí teredes unha formuliña para que xa, se metemos aí a subconta, aquí nos aparezca o nome. Ainda que, bueno, tampouco pasa nada. Compras, running. Documento FR1. Esto seguimos o mismo criterio que estamos seguindo en Procus. Importe no debe. Pois o importe da factura. A base impoñible da factura. 35.690. 35.690. Moi ben, a continuación metemos o IVA 472.0001. Tamén temos a subconta aquí. IVA soportado. Que será o que temos tamén na factura e que se corresponde co 21% desto. E por último o proveedor, que tamén o temos aí creado, que é Confeccións Athletics. E o importe total da factura é o que metemos aí.
e que é a suma da base imponible máis alta. Vale? Este é o primeiro asiento. Acabamos aquí a operación, non? Temos que anotar no libro Registro de Facturas Recibidas, número de recepción 1, fecha 31/1/21, confeccións Athletics, o seu NIF era este, supoño, e se non dá igual, base imponible. O sea, que acabamos de meter agora aquí. Tipo 21% e a cuota, pues a cuota que temos en factura, que é o 21% da base imponible. Ben, acabamos? Non. Control de pagos. Como pagamos a este cliente? A ver, espera, para verlo. Perdón, non é un cliente, é un proveedor. Como pagamos a este proveedor? Pois aquí dice, mira, 50% contado, 50% a 30 días. Ben, polo pago contado, imos ter que crearlle o cheque. Polo pago contado, crearemos un cheque a Confeccións Athletics, por importe de na metade da factura. Vamos a ponerlo aquí xa. A metade desta factura son 21.592,45. Vou o cheque. Casi mellor escribo. Aí está. 21.592,5. Con 45. E ahora aquí temos que escribir 21.592,45 euros. Céntimos de euros. Con 45 céntimos. 21.592,45 céntimos de euro. Pontevedra, aquí estamos. A 31. A partir de 31. A partir de 30 creo que se separaban. Ahora sí que estou en dúbidas. O era para 20, 31. A partir de 30 se separan. Teño que ver iso nas normas ortográficas. Na numeración 21, 22, 23, 24, 25 vai todo xunto. Pero 30, 31, 32, 33 creo que xa vai separar. E non sei se hai diferencia entre galego e español. En español vai separado seguro, en galego ahora mesmo non sei. Bueno, 31 de que? De xaneiro. Ben, xa temos o cheque. Temos que guardar este cheque. Aí vai guardado cheque. Archivo, guardar como, escritorio, aí. Bueno, escribo aquí cheque. Cheque. E que temos que facer con ese cheque? Temos que contabilizalo. Temos que contabilizar o pago.
ese mismo día, porque eu pago contado. Así que metemos aquí o proveedor, número de documento 1, porque non é factura recibida nin factura emitida, o resto dos documentos van con esta numeración, e a bancos. Espera, isto está ao revés. Copiar, pegar. Y este, copiar y pegar. Y esto fue. Y a bancos. 572, 1, 2, 3, 1. Vale, y 1. Ya está. Siguiente. Recibimos de Runner un pedido. Ahora esto es un cliente. Un cliente. Ah, que xa o fixen antes. Lo que pasa é que en vez de Runner, en comercial Albaráns, en vez de Runner, fixen a Anabel Sánchez. O día 13 recibimos un pedido de 15 camisetas algodón y 20 camisetas running. Vamos a comprobar que este. 15 camisetas, vale. Por cierto, bueno. Aquí, puñetero debería, bueno, non sei por que ás veces aparecen aquí e outras veces non aparecen aquí as tallas e cores. Porque así non as estamos vendo. En fin, bueno. O día 21 recibimos un novo pedido deste mesmo cliente que servimos o día 23. Entón, outra vez repito, non fai falta que deamos de alta. Se queremos facelo, podemos facelo. O pedido de clientes, o que si vamos a darlle salida a mercancía por medio do Albarán. O Albarán, o 21 do 1. Nuevo. Espera, aí, Albaranes, nuevo. O 21 do 21. Vale. O cliente o que temos. Ainda que no enunciado pon Runner, eu utilizo a señora Anabel Sánchez. Artigos. 30 camisetas talla L de algodón y 50 talla L de técnica. De rack. F1. Camiseta running. Vale. Ahora, aquí desplegamos y decimos varias tallas e cores. Talla L, algodón, 30. E 50 das outras. Vale. Gravar. Pago contado, bueno, pago contado, espera. Vamos aquí a totales. Y tenemos que cambiar aquí a forma de pago. Borro. Doy a intro y escollo contado. Bien. Xa está. O desconto do 2%. No, teño que meter o desconto do 2%. E aquí desconto do 2%. E a continuación nos di, mirade, ahora guardo e cerro, xa teño o Albarán. Estes dous albarás vou nos facturar nunha única factura, nunha mesma factura. Polo tanto, podo seleccionar os dous pulsando control e dándolle a factura. Aínda que o enunciado nos di que non o fagamos por aquí, sino que o fagamos pola opción agrupar. Isto é incontrolable no examen, eu non podo saber se o facedes por unha vía ou por outra. Entón, esta é a máis fácil, daríamos ya aquí a facturar. Pero imaginade que tivésemos aquí centos de albarás de distintos clientes e algúns albarás do mesmo cliente. E nos facturamos a final de mes. Facemos todas as facturas ao final de mes. Todos os envíos de mercancía dun mes, facturámolos ao final de mes. Aí teríamos que ir unha a unha e dándolle a factura. Depois, factura. Ben, nese caso, o lóxico sería utilizar a opción de agrupar,
que es aquí en Administración, Generación, y dice entre fechas, todas as de xaneiro, vou dicir, todas as de xaneiro, e agrúpame todos os albarás do mesmo cliente. Se non escollo esta opción, me vai a crear unha factura por cada albará. Entón, ao mismo cliente me creará 3 ou 4 facturas e lle envíai 3 ou 4 veces mercancía. Así que, entre facturas, agrupando por cliente, desde o 1 de xaneiro o 31 de xaneiro, puse en febreiro, non? Xaneiro. Desde o 1 de xaneiro o 31 de xaneiro, agrúpame, créame todas as facturas con fecha 31 do 1 do 21 e xa está. E así, solo con dando este paso, nos crearía todas as facturas que temos aquí. Pero xa vos digo, vos podedes facer das dúas maneiras. Imprimir, sí, veña, xa está, bueno, vista previa, digo, porque isto tamén é unha factura que emitimos nos e, polo tanto, que tenemos que arquivar. E, a continuación, isto, cobrar, o sea, contabilizar, registrar e todo. Bueno, ben, generamos en PDF. E vamos a guardala a la donde temos todos os documentos. Aceptar. Bien, listo. Que temos que facer con esa factura? Que temos que facer con esa factura? Contabilizala. Contabilizala. Pois vamos alá. Esta, non? Factura, esta. Ben, aquí temos un detalle. Aquí temos unha factura con comportes e con seguros. Comportes e con seguros. Bueno, o importe a base impoñible son 2.211. Copiar. Veño a aquí. Vamos a contabilizar esta operación. E esta operación é clientes. Neste caso, Anabel. No, bueno, como se chama? Sí, Anabel Sánchez. No debe o importe total da factura. Despois, vendas. Vendas de runner. De running. Pois a cantidade que acabo de copiar aí. 2.211. E o IVA repercutido pois é o 21% desto. Bueno, espera, perdón. A ver, porque neste caso é un comerciante minorista persoa física, polo tanto ten IVE e ten recargo de equivalencia, 114,97 ademais. Todo isto, estas dúas cantidades son as que van a 477. 114,97. 114,97. Así que é o IVE, pero tamén o recargo de equivalencia. Vale. E a 430 vai o total da factura. Isto máis isto. 2.790,28. 2.790,28. Perfecto. Bueno, e entón agora o que xa comentei, bueno, aquí, espera un momento. FE1. Bueno, FE1. E a fecha que sea. Bueno, a que sea. Xa comentei nun vídeo tutorial que nas vendas, nas compras non, nas compras os seguros e os gastos sempre van a 600.
Pero nas vendas, en teoría, si somos moi ortodoxos na contabilidade, separaríamos o que é os gastos, os portes e os seguros, o sea, seguros son 20 e portes 35. Estes 55 euros irían por separado, de maneira que as vendas non irían 2.211, sino que irían 2.211 menos 55. 2.100, bueno, en fin, 2.211 menos 55. Entón, sería así. O asento, si queredes máis correcto, sería así. Os 55 irían aparte, nas 769, ingresos por outros servizos, 7690001, e polo tanto aquí, na 700 esta, pois irían eses 55 menos, non? Isto é o que teríades que facer na ortodoxia contable, separar os gastos e metelos na conta 769, bueno, os gastos que cobramos aos clientes, metelos na 769 e na 700 irían pois, o resto da base impoñible. A min váleme como tiña feito eu ao principio. Non necesitaredes diferenciar estas dúas cantidades. Meteríades a base impoñible na 700 e xa está. E para min o asento estaría correcto. Vale? Bueno, que nos queda por facer aquí? Quédanos anotar no libro de facturas recibidas. Libro de facturas recibidas. Esta é a primeira factura recibida. Con fecha non me acordo. E a Anabel e o cliente, e a base impoñible, pois trasladámola de aquí. 2156, e despois o tipo de IVA e o recargo de equivalencia, que están na factura, pois meteríamolos aí. Vale? Bueno, xa non o fago, en fin. E que máis? E o control de cobros. Como vamos a... Aquí non temos que emitir nos documento, porque o pagaré teno que facer o cliente. Nos non temos que emitir documentos de cobro. Os documentos de cobro emíteos o cliente, a non ser que fixéramos unha letra. Pero como non estamos utilizando letras, que utilizamos pagarés, os pagarés emíteos quen paga. Neste caso, o noso cliente. Non teríamos que facer pagaré nin cheque. Non sei como pagamos esta factura. Vencemento 31/1. É o contado. É o contado. Así que non temos que anotar vencemento ningún. Non temos que anotar ningún cobro. Ningún vencemento de cobro. Por certo, que antes non me acordei de anotar o vencemento de Confeccións Athletics. Da factura de antes, que nos debía a metade, nos debía 21.000 euros, 21.000 euros pagóunolos ao contado, os outros 21.000 euros a 30 días. O sea, que debimos ter anotado isto aquí, a 30 días. Pois, vencemento 28 de febreiro do 2021. De febreiro. Pendente de pagos. Bueno, este era o que nos faltaba. A factura era de fecha 31/1 e o número de factura, pois, o que xa comentamos con Procos. Podemos utilizar o número propio de Confeccións Athletics ou o número que utilizamos nós de referencia. Esta sería a primeira factura recibida. Bueno. Xa está. Quedaríanos solo o último punto, que sería crear...
Espera, me queda contabilizar o cobro, concho. Bancos a clientes. Polo importe total. Entran en bancos 2.723 con 73 e saen da conta de clientes, pois ese mismo importe queda saldado.